penso que é moi familiar, é unha festa, sobre todo estas carreiras tipo a do Correo Galego que xeran tanta expectación e sale toda a cidade non só a correr, senón tamén a animar, pois eso, é unha gran festa do deporte, un día para disfrutar e pasalo moi ben coa familia e cos amigos. Vexo, cando se empezara daquela, a xente, me acordo que viña con unha resta de chourizos, ao pescozo, disfrazados, e a pasalo o día, a pasalo a mañán, e a pasalo ben, o que pasa é que agora foi cambiando, xa non hai tanto como había antes disso, agora a xente xa tira máis para correr. Bueno, polo que dicimos, porque cada vez a xente adestra máis, está máis metida no mundillo. Antes era, pois ímonos a apuntar. Además, aparte, unha cousa é estar, outra cousa despois é cando estás na carreira. Cada vez vas competir. Que se aquel non me gana... Hai piques, claro. Sí, hai piques, sí, sempre os hai. Pero despois acabas con eles e acabas oye, hoxe ganei cheo, a ver a próxima que faz. Bueno, danlle... Non, moi ben, eu estou encantado con esta carreira, a mí me encanta. Eu xa xe digo, eu creo que fui máis de 20 veces. Bueno, pois todo... de correr, sí. Imos coa 39 edición, así que se foches máis de 20... Eu empecé con 18 anos, me parece. Pois eu quedome un pouco con volver a ver xente que soamente a ves nesta carreira, porque quizás ao largo do ano non volves a ver. Entonces, bueno, pois é unha ocasión para volvernos a ver e eso, pois, como ben di Manolo, ese puntiño de competitividade que temos entre todos, pois sacalo e despois ao acabar, pois nada. Os piques sempre lle dan vidilla. Sí, hombre, creo que non somos competitivos por naturaleza, dentro de uns márgenes.